Unha das concentracións máis multitudinarias tiña lugar en Rianxo, na praza do Concello. Nela tomaron parte propietarios e traballadores de establecementos hostaleiros de Rianxo e Boiro, así como tamén moitos veciños en xeral, que quixeron arroupar a este colectivo, un dos máis afectados durante a pandemia. Os hostaleiros volveron a reclamar un plan de rescate que axude ao sector a paliar os efectos da crise da Covid. Axudas directas para compensar como mínimo o 75% das perdas ocasionadas polo peche. Reestructuración para a financiación feita a través das liñas do IGAPE e outros produtos financeiros coa ampliación da carencia e dos prazos de amortización. Por parte dos concellos, compensación dos custos dos servicios non prestados no 2020, exoneración das tasas e impostos do 2021, terrazas, auga, lixo, saneamento e ata o máximo permitido do IVA. Destinar como mínimo o 1% do presuposto a cargo de partidas non executadas pola pandemia, a flexibilización das normas de endebedamento do Estado e dos plans da Deputación. Na Pobra, a concentración realizada tivo tamén un amplo seguimento, incidíndose nas mesmas demandas do sector, dirixidas tanto ás administracións central como autonómica, como tamén ás deputacións provinciais e concellos. Nas dúas concentracións reclamouse tamén o recoñecemento da plataforma que representa a nivel autonómico a uns 3.500 negocios, que está previsto que se constitúa próximamente en plataforma para que poida estar presente tamén nas mesas de negociación. A hostalería está convocada a unha nova manifestación que terá lugar o vindeiro 13 de marzo en Santiago.